Mire unha cousa, señora Romero. O BNG puso ao frente da Dirección Xeral de Comercio a unha magnífica directora xeral de Comercio, que por primeira vez este país tuvo ao frente da Dirección Xeral unha persoa que se preocupou polo sector comercial, que parece ser que case 30 anos de goberno do Partido Popular ou da dereita ou aledaños, e resulta que non sentiron a necesidade en todo ese tempo de facer ningún tipo de iniciativa legislativa. Tuvo que chegar o BNG para empezar a facer a primeira lei de horarios comerciais de Galiza. Por certo, consensuada co todo o sector e aplaudida, cousa que, dende logo, vostedes non poden presumir. Vostedes non poden presumir de ter ao sector do seu lado, ni moitísimo menos. Mire unha cousa, señora Romero, eu fagolle unha proposta. Xa que vostede di que non está en contra e que é unha cuestión de analizalo, o BNG ofrécese a retirar esta proposta, se o problema é que a traemos nós, e presenten a vostedes. Claro, porque se o problema é que lo tienen, tomen en consideración e entre todos fagamos a proposta de poñerlle un imposto ás grandes superficies comerciais que consideremos acaído, pero que non van ter esa valentía, de facelo. Eu, dende logo, aplauso o seu magnífico rigor en contraposición da faltísima falta de rigor que non temos aquí os membros da oposición, pero sabe unha cousa, lamento que o seu rigor sexa exclusivamente para defender a posición das grandes superficies comerciais e agochar a súa falta de valentía para non atreverse a poñer un imposto para que pague máis quen máis ten. Mire vostede, e sabe outra cousa? Dende logo, eu faríame mirar unha cousa, Non lle parece casualidade que os seus argumentos sexan exactamente os mesmos da patronal das grandes superficies comerciais? Non lle parece casualidade? Vai ao argumentario das grandes superficies para poñer o grito no ceo, esas grandes superficies que están impedindo que en Baleares se aplique porque tienen ao goberno ali un pouco oprimir, que son exactamente os mesmos argumentos que acaba vostede aquí de esgrimir. Entonces, bueno, creo que teñen un problema, señores e señoras do Partido Popular. Hai 5 anos en Galiza había cerca de 70.000 establecementos comerciais. A realidade é que hoxe hai casi 20.000 menos e casi 40.000 establecementos comerciais menos. Esa é a realidade do sector. E xa lle dixen en outras ocasións, péchase, traspásase, alúgase, pero parece que vostedes ainda necesitan máis tempo para ver a situación do pequeno comercio, do comercio galego, necesitan máis tempo para estudiar a situación, porque, bueno, pero o sector non ten ese tempo, E sería bo que, por unha vez, o PP se puxera do lado do tecido económico de Galiza e non dos intereses alleos. E, dende logo, o BNG presenta esta iniciativa para que o comercio galego vexa que o Parlamento galego, onde están os representantes da soberanía dos galegos e galegas, se pon do seu lado. E vostedes, unha vez máis, van a votar en contra dos seus intereses. Podían deixar que directamente se sentaran aí nas súas bancadas os representantes das grandes superficies comerciais e non se iba a notar a diferencia. Ao mellor sí, ao mellor notabas a diferencia, porque a veces defenden mellor aos amos, non os propios amos, sino quen defende os intereses dos amos. E igual se notaba a diferencia, pero en ese sentido. Volvolle a decir que non teñen excusas. Este é un imposto xusto, progresivo, está aplicándose en outras comunidades autónomas e, dende logo, as súas dúbidas de constitucionalidade non teñen ningunha razón de ser. É un imposto a empresas que, dende logo, non están na ruína como lle pasa a moito do pequeno comercio galego, empresas que teñen saldos de beneficios ao cabo do ano, empresas que teñen o seu centro de decisión fora de Galiza e os seus beneficios non os invisten en Galiza, empresas que tributan fora de Galiza e, como dixen antes, tributan menos que o comercio galego, empresas que, dende logo, non se caracterizan por apoiar os sectores económicos galegos, máis ben ao contrario, por introducir produtos de fora, por practicar o dumping comercial, empresas que en moitos casos practican, como tamén se dixo aquí, a especulación financiera, afogan aos produtores, impóñenlle prazos inasumíveis, empresas que practican unha política laboral
tremendamente perxudicial, que non saben o que é conciliación da vida laboral e familiar, que aplican baixos salarios, moitas horas e quendas abusivas, frente ao comercio galego que inviste os seus beneficios en Galiza, contrata en Galiza, xenera emprego de moita mellor calidade en Galiza, moito máis sustentable e contribúe dun xeito moi importante a dinamizar a economía galega. Unha vez máis, señoras e señores do Partido Popular, perden unha oportunidade de poñerse do lado de Galiza. É unha lástima.